Anxo Quintana acudió esta tarde a uno de los cursos de formación para cuidadores no profesionales a personas dependientes que su departamento está realizando en cinco ciudades gallegas. Destacó el papel del cuidador y recalcó que la aplicación de la ley de dependencia avanza a buen ritmo, con casi 1.000 valoraciones cada día. De los más de 90.000 dependientes que hay en Galicia, ya han solicitado esa valoración más de 40.000. Quintana considera clave la formación de los cuidadores no profesionales y espera que su cifra llegue a las 10.000 personas en Galicia. El vicepresidente de la Xunta también habló de las inversiones públicas en Ourense y destacó que el sistema galego de bienestar y la vivienda pública darán un impulso en este momento de desaceleración económica. A consolidación do sistema galego de benestar é fundamental para que as clases máis desfavorecidas estén máis protegidas en un momento de crise económica, e hoxe a mañá presentábamos en Santiago o plan sectorial para a promoción de vivenda protexida en Galiza, que é unha proposta tremendamente innovadora e da que a provincia de Ourense vai a sair tremendamente beneficiada, porque vai a incentivar non só o acceso á vivenda da xente con menos recursos, sino tamén vai ser un acicate para incentivar un sector como é o da construcción, que ten unha importancia económica aínda moi importante en Galiza e nomeadamente na provincia de Ourense.